Bos días e benvidas e benvidos a esta segunda xornada da terceira Feira de Emprendedoras de Compostela. Hoxe acompáñame unha empresa que reúne moitas das características que nos gustan e que queremos promover para o modelo de emprendemento de Santiago para un futuro. Elas son Claudia e Iria, da empresa Alén, unha empresa que escolleu para a súa constitución un modelo de economía social e que, aparte, está especializada no desenvolvemento dun sector que vai a ter un grande futuro na economía que ven, a economía circular. Contádenos un pouco en que consiste este modelo de empresa. Pois, como dicías, nós somos Alén, somos unha consultora especializada sobre todo en economía circular, pero tamén en sustentabilidade, e a nosa proposta é desenvolver estes eixos como a ventaxe competitiva para todo tipo de entidades, dende administración pública, pero tamén empresa privada, emprendedores, asociacións. Nós somos unha cooperativa con 3 socias, como dicías, Iria, eu son Claudia e Ana, que non está, e a verdade é que é moi inspirador estar aquí nesta feria con outras emprendedoras, con proxectos, moitos deles cun propósito, que é o que nos defendemos, non? Ir máis aló, ir alén na inclusión da sustentabilidade nas nosas organizacións. Emprendestes, ademais, nun momento aparentemente difícil, porque coincidiu prácticamente co momento pandemia COVID. Como foi ese momento de emprender nese espacio no que todo estaba tan restringido, e sobre todo os contactos persoais que son tan importantes para o lanzamento dunha empresa? Sí, pois foi un elemento máis do contexto no que emprendemos, pero a verdade é que parece que nunca hai un bon momento, non, para emprender. Sempre quizás tes esa inquedanza e nunca parece que é o momento perfecto, non? E no noso caso foi estar en contacto ás 3, que entramos en contacto, además, no ámbito universitario, e ter esa visión compartida. Temos ademais perfis moi complementarios, entón foi como un encaixe perfecto, onde a verdade é que a pandemia pois daba un pouco de vértigo, non? Dar o paso aí, asumir máis riscos profesionais e persoais nese momento, pero como o encaixe funcionaba tan ben, a verdade é que foi como moi orgánico, non? Moi natural. Era un momento para nós, para as 3, e tamén para o proxecto. Surxiu de unha maneira supernatural a pesar das circunstancias. A verdade é que as 3 estábamos nese momento como... Sí. Os astros aliñaronse. Sí, era un momento. Así que a verdade é que para as emprendedoras que queren dar ese paso, hai que buscar alianzas e lanzarse á piscina, non? Porque nunca hai uns anos iba a ser a crise financiera e dentro duns anos será a crise climática. Entón xa estamos nun contexto de crise continua, así que hai que enfrentarse a él. Detrás de moitos modelos de emprendemento feminino hai a necesidade de cambiar unha maneira de vivir. Pensades que iso é certo? Como mulleres compartides que as motivacións para emprender das mulleres poden ser un chisco diferentes dos modelos de emprendemento masculino? Hombre, penso que a flexibilidade e a conciliación pesan moito, non? Porque, aínda que avanzamos moito, non? E os cambios a nivel profesional e persoal, non? En equidade son notorios, todavía queda moito camino por percorrer, entón para nós a verdade é que o equilibrio, a conciliación, aínda que nestes primeiros momentos de emprendemento pois hai que facer moitos sacrificios, é un componente máis do proxecto. A verdade é que non sei se sería unha generalización que poderíamos facer, pero no noso caso forma parte da ecuación, non? E coidar o componente humano, pero tamén do proxecto, non? Por ser iso un proxecto en sustentabilidade, para nós o aspecto social, o ambiental e o económico van da man. Non sei se eso será diferente nun caso de homes que emprenden, pero para nós é así. A verdade é que moitas das nosas colaboracións tamén son por empresas, con empresas lideradas por mulleres, non? En moitos casos, pero ocorre de forma orgánica, por aliñamento e por valores compartidos, non? Sí, a verdade é que non tiñamos feito esta reflexión, non? Sí. Sí, é diferente. Unha diferencia entre este enfoque nos homes e nas mulleres, pero sí que é certo que tamén, pois antes comentábamos, non? Fora das cámaras, ese momento personal no que nos encontrábamos, e tamén penso que coa crise sanitaria todos refleximos un pouco máis en casa, non? Foi como un pouco o momento de facer algo, claro, de replantearse cousas e tomar decisións.
Sí. Pois moitas gracias, eu penso que vos queda moito futuro por diante, dende logo nos vamos a estar encantadas de seguir colaborando con vos, e agradecemos vos moito a vosa presencia e tamén vos invitamos a participar na mesa redonda que vai a haber, na que se vai a falar de economía social, de sostenibilidade e de emprendamentos en feminino. Sí. Moitas gracias ás dúas por acompañarnos. Grazas por convidarnos, que imos aprender moito, imos escoitar moito, además de compartir a nosa experiencia, seguro que nos levaremos moitas cousas desta experiencia. Seguro que sí.